Hai unha cousa que me chocou tela ao pouco de chegar aquí. É máis, incluso me asustei. E é que a primeira vez que escoitei isto, puxéroseme os pelos de punta. Trátase dunha alarma de ataque aéreo, a cal na actualidade é usada polos concellos holandeses para avisar aos seus habitantes dunha catástrofe ou accidente que poda afectarlles. Hai máis de 3.800 sereas distribuídas por todo o país, das cales teñen o control os concellos e o mantemento ou comprobación técnica depende, en parte, do corpo de bombeiros. E como hoxe, cada primeiro luns de mes, que non caia en festivo, ás 12 en punto e durante 1 minuto e 26 segundos exactos, sen interrupción, actívanse para comprobar o seu correcto funcionamento. A mágoa desta curiosidade que vos traio hoxe é que ten os días contados, xa que debido ao alto coste de mantemento, para o 2020 será sustituída por un sistema de avisos mediante móviles, polo cal todo usuario dentro da área afectada por unha columna de telefonía móvil recibiría un pantallazo deste tipo. Este en concreto é dun lume químico de grandes proporcións acaecido en Venlo, ao norleste de Limburgo. Curioso, non si? Apertas.